Imos coa pregunta do Xamón. A ver se vos sona. Xa unha pista e esa panorámica. E é o gran Pedro Brandariz. Aí está. Cómico, actor, monologuista, polo que hoxe preguntamos a pregunta do Xamón. Pedro Brandariz guindou a Isabel Risco fora dun escenario dentro dun colector do lixo. Iso é certo ou iso é falso? Eu creo perfectamente, verdade? Eu dicía antes de vir que a do persoeiro iba a ser certo. Tanto Pedro Brandariz como Isabel Risco son dous... A Isabel coñecedela Sí, tamén, sí. non? Digo, por se acaso é alguén despisado que non lle poña cara agora mesmo a Isabel Risco, temos aí unha foto de Isabel. Aí está, tamén moi popular, coñecida, tamén foi xa persoeiro noso. Xa fai bastantes programas. Son dúas boas pezas, tanto un como outro. Son coñeros os dous, tanto Pedro como a Isabel, pero, home, se chegou tanto, como decimos na pregunta, para guindala dentro dun colector do lixo. Eu creo perfectamente. Pero guindala, que lle máis guindala? Metela dentro. Guindala e botala. Carrotas para fora. O colector. Home, xa botaron costa abaixo, xa non sei, xa, home. Xa me parece bastante, non? Botar a un compañeiro a un colector do lixo para que te mande, non sei, por unha calle empinada abaixo. Porque Eu vexo... No, estaba pensando, se lle pasas en Vigo e poñe na Plaza dos Cabalos e tira abaixo hacia... Mátase. Tampouco é plan. Eu vexo a Pedro Brandariz capaz de meter ese Por risco forza pode, no cubo. Incluso vexo a Isabel Risco capaz de ofrecerse voluntaria a meterse no cubo. A meterse. Sí. Eu creo que acerta. Eu creo que acerta. Credes que é certo? Puido pasar. Bueno, logo, pois queda certo. Pedro, sácanos ti de dúbidas. Fuches capaz de botar a Isabel Risco nun colector do lixo? Certo. Foi, sí que foi. Tiña moita razón. Conta, Pedro, conta. Como foi o conto? Sí, estábamos nun festival de teatro en Porto, en Portugal, e nunha escena nos metíamos a Isabel Risco nun contenedor, que xa é arriscado, metíamos a Isa Risco nun contenedor e logo eu sacaba de escena e xa tranquilamente salía. Pois, eu non sei por qué aquele escenario, según acababa a cortina tamén se acababa o escenario, e eu saquei a Isabel Risco, caeu da tarima en baixo, dentro do contenedor, saliu totalmente groggy, mareada. Era un festival de teatro un pouco experimental e sí, era moi experimental aquelo.